Bueno, bo día a todos e a todas. Permítame unha brincadeira antes de comenzar. Como ven, ainda estou nervioso por estar a punto de arrebatarlle a presidencia ao señor Santalices e non puiden máis que volver a tropezar os aparellos da compañera. Por tanto, desculpas. Agradecer, en todo caso, ás persoas que confiaron en min como presidente, porque creo que é un elemento de desagravio ante os ataques que sufrín por parte da anterior presidenta, o cual é de agradecer. En todo caso, o primeiro que quero facer é agradecer ao colectivo, ás persoas que traen aquí a esta Cámara unha iniciativa de legislativo popular. É un elemento que non deixa de ser extraordinario e deberá ser normal nun país democrático, que a cidadanía teña a capacidade de traer á Cámara, que o representa a todos e a todas, iniciativas para que se sean debatidas, pero non é menos certo que poucas veces teñen o éxito de ser atendidas por aqueles que ostentan a maioría, un Partido Popular que demostra que está absolutamente illado da realidade social do país, non? Un Partido Popular que en moitas comunidades, posiblemente tamén en esta, son auténticas maquinarias de corrupción que se presentan ás eleccións, como se demostra hoxe co que acontece en Valencia cunha redada policial exclusivamente a esa maquinaria de corrupción que se ten presentado ás eleccións naquela comunidade autónoma. Por lo tanto, hoxe un día que nos agradecemos a iniciativa. Dende logo fago propias de ague cada unha das afirmacións que fixo o ponente ou a persoa que defendeu a iniciativa desde este estrado, porque compartimos cada unha das cuestións que así se dixeron, non? E non vamos a entrar a explicar o que moi ben se explicou respecto do que ten que ver coas tarifas industriais, coas peaxes políticas que paga este país, pero sí que queremos incidir nunha cuestión que non nos parece absolutamente fundamental, non? E ese concepto de que a enerxía eléctrica ten que ser considerada un dereito e que na sociedade actual, sin enerxía eléctrica, a cidadanía non pode vivir dignamente. Porque nesta iniciativa se fala de pobreza enerxética e a pobreza enerxética é algo moito máis sinxelo do que parece, non? Pobreza enerxética son milleiros de familias neste país, máis de 75.000 familias neste país, que non poden ter nada na súa neveira, que apenas poden ter auga quente, non teñen luz, e que polas noites teñen que dormir xuntos para ter algo donde quentarse e abrigados con mantas, porque son incapaces de ter os recursos necesarios para pagar a súa calefacción. Por tanto, o primeiro que teríamos que facer desde este Parlamento é ser exemplares e non vivir nun Parlamento alleo a esta realidade. Un Parlamento o que hai que vir abrigado no verán e casi espido no inverno. E, polo tanto, aquí tamén teníamos que estar entendendo que si somos capaces de estar nesta especie de burbulla e irreados dunha realidade que afecta a 75.000 familias neste país, dende logo, o primeiro que temos que facer é solucionarlle este problema a xente. Un problema que se ten demostrado, existen informes ao respecto que matan máis as olas de frío na Galicia que as olas de calor, porque unha boa parte da nosa poboación é incapaz, por a súa incapacidade económica sobrevida por as políticas da Troika e daqueles que os defenden, de manter en condicións idóneas os seus fogares. E por iso, nesta norma que se plantexa a necesidade de garantir que non se lle corte a enerxía a aquelas persoas que non poden pagala, e que ademais se define claramente cal é o concepto de pobreza enerxética para os que presentan a norma, nos creemos que hai que ir un pouco máis alá, que por iso hai que admitir a trámite esta iniciativa e ser capaces de incluso dar un paso máis, non? Non é cuestión de que as compañías eléctricas reciban do erario do Estado os pagos que non poden facer as familias. É cuestión de, como ben se di na iniciativa tamén, rebaixar as peaxes. É cuestión de rebaixar os costes da electricidade. Unha electricidade que ten o seu coste baseado non en decisións políticas, sino en algo que é moi evidente. As portas xiratorias. As portas xiratorias neste país son eléctricas. Decenas de cargos públicos do Partido Popular, pero tamén do Partido Socialista, logo de deixar os gobernos de turno, acaban nos consellos de administración das eléctricas. Esas eléctricas que logo toman decisións que fan que a factura da luz neste país se incremente de forma exponencial cada ano, que fan imposible para moitos veciños e veciñas ter unhas condicións idóneas de mantemento da temperatura nas súas casas, que fan que unha das peores momentos que vive unha familia todos os meses ou cada dous meses é cando recibe a factura da electricidade, cando non pode entender que estiveron todo o mes tratando de esquivar ese gasto e resulta que cando chega a factura se debe ser astronómica
E que, polo tanto, o que se plantexe é tanto como decirlle unha vez por todas as eléctricas que xa está ben, que non pode ser que no conxunto do país gobernen esas compañías e o que ten que facer un Estado digno é ser capaz de atender as necesidades dos seus veciños. Porque o problema ven desa corrupción das portas xiratorias, pero tamén da liberalización do sector eléctrico. Nos seguimos defendendo a necesidade de que existan compañías públicas de suministro eléctrico e, polo tanto, hai que recuperar os sectores estratégicos como este para o público, para garantizar que aquelas cosas que son fundamentais para a calidad de vida dos seres humanos, dos veciños e das veciñas deste país, non estén en mans do mercado. Porque é indecente que algo como o precio da enerxía, que significa poder vivir ou morrer, este en mans do mercado. E que nos toman as decisións e de igual que morran as persoas pola pobreza enerxética, pero o que teñen en conta son as contas de beneficios das súas industrias. Si non, non sería explicable os resultados de beneficios das compañías eléctricas do ano pasado no conxunto do Estado. No conxunto do Estado, 7.100 millóns de euros de beneficios das eléctricas mentras se morrían miles de persoas por pobreza enerxética. No 2015, un incremento do 20,8% dos beneficios das eléctricas, mentras os traballadores tiñan conxelados, os seus salarios eran despedidos con indemnizacións de miseria. Pero as eléctricas incrementando un 20,8% os beneficios empresariais. Como se entende que as compañías eléctricas teñen tres veces máis beneficios que o que supón o orzamento da Consellería de Sanidade deste país? Como se entende, polo tanto, que sigamos con aquelo de que hai que pagar as eléctricas o que gastaron? O que temos que facer é, de unha vez por todas, gobernar para a maioría social. E a maioría social o que pide é que isto sexa un servicio público de calidade. Pero hai culpables políticos, algúns os coñecemos, pero que ademais o propio INE demostra que a pobreza enerxética en datos do INE nos últimos 4 anos, é dicir, os anos do goberno do Partido Popular, se incrementou nun 65%. Por tanto, identificada a realidade social, identificados os culpables desta masacre, os culpables teñen que tomar a decisión de, cando menos, admitir a trámite a iniciativa para debatir como, desde este país, podemos ser capaces de axudar a nosa xente, de axudar a industria, que ademais ten unha situación complexa con respecto ao resto do Estado e outros lugares de Europa, pero tamén, como non, para que de unha vez por todos Galicia non sexa un lugar para explotar sin que quede nada aquí. E moi ben se explicou xa como é posible que, sendo unha potencia xeradora de enerxía, teñamos apenas ningún beneficio desa xeración. Asumimos todos os costes, os medioambientais, os sociais, pero somos incapaces de garantir que algún beneficio quede no noso país. Por tanto, os parabéns desde a nosa organización aos que presentan a iniciativa, van a contar co voto favorable do noso grupo parlamentario e esperamos que se teña asumido dunha vez por todas que os que gobernan ti que gobernan para a maioría social e, por tanto, a maioría social o que está demandando é que un sector como eléctrico sexe un sector estratégico e, por tanto, teña unha parte de público que garantice que o acceso en condicións dignas á enerxía eléctrica sexa un dereito de cidadanía para o conxunto de veciños e veciñas deste país. Máis nada e moitas gracias. Gracias, señor Fajardo.